Pero que é en realidad o Entroido de Cobres? Contanos un pouco. Bueno, o Entroido de Cobres é un entroido como calquera outro de Galicia, non? Festa, pasalo ben, como a todos eles. Que nos diferencia probablemente o que máis que somos dos poucos, por non decir o único, que vamos sacar a descoberta. Non vamos a meternos coa xente, como son outros, nos vamos a levar a nosa elegancia, non? Vamos polas casas bailando, con eses traxes, pois o noso típico, con eses abalorios, os gorros, que son os máis pesados, de quizás os que dan o toque diferenciativo ao noso entroido. Sí, porque claro, se ves por aí Entroido de Cobres, o que máis te chama a atención son eses sombreiros grandes que dis que pesan un montón, non? Sí, ahora pesan bastante menos. Fai como 30-40 anos, por exemplo, miña abuela ten unha casa que pesaba como 14 kilos. Ostras! De feito, metíanlle incluso plomo dentro. Ahora están pesando como moito 5 ou 6 kilos. Vai diferencia, non? Pero son moitas horas bailando, aparte as mulleres co peitoril que levan no peito, tamén 3 kilos a máis. E aquí os 3 días do Entroido? 4 días? De sábado a martes. Ostras! Desde a mañán hasta a noite. Salimos sobre as 9 da mañán, paramos sobre as 2 a comer, de 2 a 4, e hasta que se pon o sol, hasta as 7 ou 8 da tarde, continuamos outra vez novamente. Que te energía e ganas, pa bailar. O sarne con gusto non pica sempre. Totalmente. E ti cando empezaches a facer isto? Pois mira, eu levo ahora mismo 12-13 anos na directiva, e antes pois fun a tocar 3 anos e outros 3 ou 4 a bailar. Cando empezaches gustábache como agora? Cando empecéi realmente fun a probar. Eu de pequeno sempre decía que eu estou aquí tan tranquilo e que ven esta xente que faceme ruído ás casas. E despois sí, pois despois gusta chevar no medio cos compañeiros e pásalo moi ben. De feito, pásase mellor bailando quizás que tocando. Ainda que te cansar máis, quizás se pase mellor bailando. Nós somos a Asociación Cultural Cobres, que nela pois temos un grupo de gaitas e baile, e despois desde outubro e noviembre hasta que é o Entroido, pois dedicámonos a ensaiar aos rapaces, os mestres claro, a ensaiar aos rapaces, pois para que despois nos días grandes pois damos o que temos que dar a talla. E aparte pois os traxes, que cada un fai o seu, pero faiche falta todo un ano, con suerte, para poder ter o traxe listo. Claro, porque no Entroido que facedes? Tocades e bailades? Correcto. Tocamos e bailamos jotas, muñeiras, despois pois pasos dobles e animamos polas rúas. E hai algo específico do Entroido? Quizás a máis especial é a danza de cobre, non? Que é a nosa típica de aquí. Claro, que ten de especial, por exemplo, en que se diferencia dunha jota ou dunha muñeira? É unha jota, realmente é unha jota, pero é a nosa jota. Son 3 puntos, con estribillo, estribillo, punto, pero é a que bailamos nós. Hai veces que falamos de baile libre ou coreografía. O baile libre, pois improvisamos un pouco e nas coreografías está como pactado todo. Correcto. Vos tedes unha coreografía pactada con 3 puntos sempre os mesmos todos os anos? Sempre os mesmos. O sea, é a danza de Cobres. Cada un dos bailes que temos, pois son sempre eses bailes, eses puntos, vaya. De feito, levamos como 5 anos xa antes da pandemia, pois intentando recuperar bailes, como recuperamos, por exemplo, a danza das espadas, que facía 40 anos que non se bailaba. Anda. E recuperámola cun grupo de veteranos que xa bailaran no Entroido, pois entre eles, preguntando aos veciños, aos máis maiores, pois fomos capaces de recuperar tanto a música como o baile, e bailouse. Teñenos comentado que aquí en Cobres que a tradición que segue viva. Como é iso? Realmente o noso Entroido vivo estuvo sempre, non parou nunca, a excepción da pandemia, que o único que paramos foi de non salir a bailar polas casas, pero nós estamos traballando igualmente, facendo vídeos, traballando coa xente, ou na Guerra Civil, que na Guerra Civil tampouco parou. Era o mismo, non deixamos de ir a xente, pero daquela facíase pois nos baixos das casas. E a xente escondíase e facía festa e rachaba. A nosa tradición dice que a xente que vai a bailar son mozos e mozas casadeiras. De momento, seguímoslo cumplindo. Entón, pois, hai xente desde os 30, 40 anos hasta os 3-4 anos. Entonces, nesa franja de edad, pois malo será que non vayamos tendo xente para continuar a festa. Aquí tendes o noso galán Rafa,
e a nosa madama Alessandra. Explicamos un pouquiño, pois aquí está a súa mamá Lidia vestíndoa. Compónse o traxe da madama pois de unha saia chea de lazos. Por diante vai a levar un mandil cheo de lazos tamén, o cinto que lle está poñendo, a camisa blanca donde leva a cada brazo 2 lazos, o peitoril que ahora mesmo pode pesar entre 2-3 kilos máis ou menos, as sombreras e o do lazo que leva na espalda. Isto ahora, pois aquí xa se ve que está montado, pero suélese tardar como mínimo 45 minutos para que isto vaya ben preso, bailando os 4 días, saltando e que non solte nada. A máis do que aquí se ve, o gorro. Ostra. O sea, contar a indumentaria que se leva nos brazos, o peso do peitoril e o peso do gorro, e despois bailar 8, 9, 10 horas Lima. as que saian. E o noso UA as plumas para cando fai frío a chegarlle un poquinho calor. E tedes frío en algún momento? No. No suele pasar. No, solemos pasar calor. Eso é imposible que che caia, que tu nai aprieta cheia de dolor, eh? Sí, casi me aforga xa fai un minuto. Buah, pero é precioso. É unha pasada, o sea, tedes que son... Buah, tedes espelliños por aí. Cada bailadora facedelo voso ou hai unha persona que se dedica exclusivamente a facer peitoriles? No, cada un confecciona o seu traxe. O sea, eu esclavicei a miña nai, estivo aí a traballar e fixo o meu traxe. E o traxe de galán que partes ten? Bueno, pois como poder ver, pola parte de arriba son 2 panos cruzados. A parte dos lazos que leva 3 por diante, 3 por detrás e un a cada ombro. Despois a faixa, a corbata roja, a camisa blanca, pantalón blanco e zapatos negros. Ademais, nos brazos, pois tamén 2 lazos. Todo isto, non pensedes que é pegado, nin comprado, nin nada, é con agulla e dale que dale, non é trampa ni cartón, aquí hai que darlle moito. Como ben vedes, luce máis a madama que o galán. Como dicía antes, eran mozos e mozas casadeiras. Entonces, pois a muller viña engalanada buscando o seu galán. Como poder ver, non hai madama nin galán sin o seu sombreiro. Sempre, por norma, o gorro da madama é máis grande que o do galán. E como é máis grande, tamén pesa máis. Polo que decían antes, igualmente, iban a lucirse. Ahora mesmo este gorro pode pesar 3-4 kilos, este 2 ou 3 máis ou menos. Antiguamente pesaban animaladas, desde 6 kilos hasta 15. O sea, había xente que lle metía incluso plomo. Ainda algúns destes levan plomo polas cintas que levan detrás. Se te giras que se mire, Rafa, estas cintas que igualmente van cosidas todas á man, isto cando vas bailando, tírache pola cabeza. Entonces hai que compensar un pouquiño e pois metese plomo, metese algún peso. É fácil bailar con eso na cabeza, porque a mí dame a sensación de que cómodo non é. Chegas a acostumbrarte bastante e hai que ter bastante equilibrio, sobre todo o primer ano que o gorro non está atado a ti, nin ti o gorro, entonces tens que acostumbrarte.